Xirapaus é un proxecto que nace da man de Ero Vázquez de Marionetas Trécola, un titiriteiro que leva toda a vida facendo títeres, e da miña man, que son Manu Taboada, xogueteiro da Chintofanería. Entón xuntamos xoguetes e títeres e creamos esta serie de autómatas e máquinas de ruído e movimento para a diversión e que a xente coñeza un pouco que son os autómatas e o seu funcionamento. Os autómatas non deixan de ser máquinas nas que ti aplicas un movimento e ese movimento, unha vez transformado, xera na peza outro movimento e dalle vida. Aquí temos, por exemplo, pezas que contan historias. Hai un avó coidando da súa horta, matando toupas. Hai unha nena moi concienciada co medio ambiente que o único que fai ca súa cana de pescar é retirar lixo do mar. Temos unha pandeireta automática, unha guitarra automática. Temos tamén unha máquina de efectos especiais e temos unha homenaxe aos títeres de cachiporra pero mecanizados. E tamén temos un equilibrista. Esta, de feito, é a primeira exposición que facemos. O proxecto naceu no mes de abril e bueno, é, digamos, o primeiro paso cara a unha serie de autómatas que esperamos que isto, que pouco a pouco nos vayan nacendo fillos por todos os lados e que isto se convirta realmente no que se merece, non? Que os autómatas teñan ese recoñecemento e ese valor da sinxeleza que teñen e que ao final todos somos movimento. Efectivamente, os titiriteiros que están cansos de manipular ou xente que quere meterse no mundo dos títeres e non lle apetece practicar, pois con unha manivela, Xirapaus ten a solución. Gracias ao esforzo da asociación Morreo Demo e ca colaboración do Concello de Rianxo, pois puido manterse en pé esta edición do Titiriberia. Consideramos moi importante que se siga facendo cultura. O proceso creativo foi moi variado. Comezamos con un par de pezas facendo uns prototipos máis sinxelos e vendo como se movían e a partir de aí naceu a peza. Outras pezas naciron a partir de simplemente ter o eixe cos mecanismos e vendo os movimentos do mecanismo, pois dicíamos, pois isto pode ser aquilo e a partir do mecanismo naceu a peza e despois eso, pois moitas horas xuntos no taller e falando e montando e desmontando, pois o resultado foi estas pezas todas que vedes aquí. Bueno, pois xa sabedes, se en algún momento pola vosa vida vedes Xirapaus ou unha exposición de autómatas, non deixedes de vir vela porque aquí estamos encantados de ensinarvos como funcionan e os intríngules todos do mundo do movimento.